isto, digamos que foi algo que veu dado, sempre, ao mellor, por as características da persona, por a afinidade, ao mellor un pouco a facilidade de palabra, incluso socialmente, pois, son unha persona que teño, bueno, ao mellor un pouco donde xentes, e a capacidade para poder facer este o testamento do burro. A verdade é que penso que o propio pobo é o que pon o persoaxe, o que o marca un pouco. E gústame facelo porque forma parte da cultura do meu pobo. Son un defensor das tradicións, sobre todo xunto co peliqueiro, a morena e todas estas cousas. O testamento entronca e forma parte da columna vertebral do Entroido de Laza. Por iso penso que é un dos elementos máis importantes.